Bos días, abrimos a sesión. Bueno, creo que só temos un punto de orden do día, que é a aprobación das actas das sesións anteriores de 28 de abril de 2023 e 2 de maio de 2023. Temos dúas. Bueno, nada, non sei se hai alguna objeción, se hai alguén que quere decir algo con respecto a estas actas. Non hai ninguna objeción. Vamos a pasar a votar. Votos a favor da aprobación das actas do... A ver, repídenos as fechas. 28 de abril de 2023 e 2 de maio de 2023. Vale. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Pois creo que non hai máis asuntos, me parece. Entonces, como é a última reunión que temos da corporación que estuvo funcionando hasta ahora mismo, e hoxe será o último día que nos reunimos, creo que non podemos ter xa máis reunións que a corporación esta antigua. Teremos unha próxima xa pero que nova para sábado que ven, para dentro de poucos días. Entón eu simplemente quero despedirme de todos con respecto a esta corporación. Espero estar para sábado tamén. E desde aquí quero mandarlles un saludo e darlles as gracias a todos os veciños por habernos volto outra vez a dar o respaldo masivo e comprometerme con eles tamén a seguir traballando. Quero daros as gracias a todos os concejales e concejales desta corporación que estuvestes en esta etapa de 4 anos, aos da oposición, por suposto, porque creo que con os desacuerdos que tuvemos é que hasta certo punto parece lógico que teñamos, porque estamos en unha democracia con partidos políticos e con formas de ver a política diferentes, e tamén por a vosa presencia nesta institución, por o voso traballo, que aún sin estar de acordo moitas veces, pois seguramente contribuye en favor do benestar deste concello, porque ao final a veces o que critica pois tamén nos fai pensar con máis intensidade se cabe as críticas, e non vou entrar na razón ou non de telas, porque eso xa sería un debate político no cual non quero entrar hoxe, por suposto, pero gracias por estar aí, gracias por todo o traballo desta legislatura, e moi especialmente gracias aos meus compañeiros do equipo de goberno. Primeiro por apoiarme, por estar aí facendo unha labor intensa, porque o desenvolvemento deste concello, que creo que non fai falta que o diga eu, é evidente que somos un concello que estamos á cabeza en casi todos os parámetros, pois se debe, en primeiro lugar, á xente deste municipio, que é moi dinámica, que é moi capaz de movelo hacia adiante, e en segundo lugar ao equipo de goberno. O equipo de goberno deste concello, que está formado por 8 concejales e o seu alcalde, pois creo que tuvo unha labor brillantísima ao largo destes 4 anos, con unha lealtad absolutamente extraordinaria hacia min, e eu, para min, bueno, pois incluso un pouco emocionante estar con vos. Por lo tanto, moitas gracias a todos, e esperemos que na próxima etapa que nos toca señamos capaces de estar a altura das circunstancias, sobre todo cas demandas e cas expectativas que este concello ten de cara ao futuro. Por lo tanto, estou seguro que por parte de vos, dos que repetides, vai ser así. Por parte miña, pois espero que tamén o poida facer, e quero rematar dándonos as gracias, pero de verdad, a toda a xente que estuvo comigo. E nada máis. Como non hai máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias.